rapazas, moi listas, moi guapas e más. E un día perderonse no bosque. A irmá maior propuso usar a brúxola, pero a brúxola non funcionaba. E a irmá mediana decidiu usar o móvil, pero non tiña batería. Camiñaron e camiñaron, e fixose de noite e encontraron un refugio. E decidiron quedarse a dormir no refugio. E encontraron un tesouro moi grande e brillante. Ao día seguinte, as irmás cargaron co tesouro e camiñaron, hasta que se fixo de noite. E ao día seguinte volveron a camiñar hasta que se les fixo outra vez de noite. Ao día seguinte atoparon un dragón. O dragón díxolles que lles dera o tesouro. E a irmá pequena dixo: "Nos damos o tesouro se ti nos levas a casa." O dragón dixo que sí e fixeron un pacto. E aquel día as irmás aprenderon que ás veces a avaricia rompe o saco. Ola, son Uxía Sánchez Vázquez, teño 8 anos e son de Teixeiro. Ola, son Sheila, teño 6 anos e vivo en Curtis. Chámame Fátima Ramos Fernández e teño 8 anos. Son de Sibé, vivo en Curtis e teño 11 anos. Son María, vivo en Curtis e teño 11 anos. Son Tatiana, vivo en Curtis e teño 11 anos.